Bueno, este é un traballo específico sobre as plantas de San Xoán, pero na páxina esta están recollendo nomes de todas as plantas medicinais e usos en galego e usos que había antes. Vale, e vostede quen lle enseñou a preparar as plantas de San Xoán? Eu que sei, de rapaza, uns cos outros xa, eu que sei, na familia, mamá diría, mas papá, como facían todos, collíamos as ervas. Que tamén había outras que se saltaba, facíase lume, e saltaba por riba, que esas ervas agora non as vexo. Eran unhas ervas, eran así de altas. Tiñan un tallo gordote, non? Así como un dedo, así. Eran moradas, o color morado para baixo, e para arriba estaba unha flor amarilla. E xa estaban medio resecas neste tempo, e cortábamos e poñámonos nun montón e saltábamos por riba. Pero eso despois foi-se, pero agora faino cada un cando fan as sardiñadas por aí, cada un na súa casa, pero... E como se chamaban esas plantas, Carmen? Pois esas non sei como lle chamaba. Non. Non sei como lle chamaba. Pois había dúas que eran medicinales, e máis valían pouco a tarro, usábanse moito, que era o ourejo. Ti terás oído, non? Porque no campo que se lle botaba os chourizos, non? As ós, e eso, o ourejo. E unha que lle chamaban erva luisa, que era unha planta, non sei se lá habería, agora por aquí non lle vexo a nadie, a nós tamén foi secando e non a temos. Esta. Esta, sí. Teño unha orden. Erva luisa. Pois vai que, pois por aquí agora non a vexo. Debe de ir desaparecendo. E esta decía que era boa para o catarro tamén. Seca, porque despois botou unha flor branquiña. E esa despois, e o ourejo, eu teño unha nora que o ourejo, bueno, traen a lasanha lá en Cancas. Bueno, o fillo da clase lá o daba hoxe, non? E estaban, cando ven, ainda o trae, xa ela o desfai, desde que seca, e traen en botes, sempre porque eu atacamos catarros bastante. E que é un remedio, o ourejo, as aguas de ourejo, que son buísimas. Pois esas dúas botábanselle a agua de San Xoán, e máis eran medicinales. Despois, a agua de San Xoán botábase tamén malva do olor, que se chamaba, non sei se sería malva de olor. Que era como malva, botaba para baixo, era, bueno, follas verdes, e arriba unha floriña así colorosa, como aquele do lío, así. E se botaba así tamén, que agora eu tampouco, nós tuvémoslo, pero tampouco non a temos. Tamén a erva luisa a tuvemos, pero foi secando. Anís tamén se lle botaba. Anís. Que é este, non? Sí, pois anís tamén, arrasando moi ben tamén. Anís, romeu. Romeu tamén se lle botaba. E había antes un que agora tamén non sei se vai, porque agora xa non se vai ao monte, pero antes, arriba da horta de Don Adelino, no monte, non? Pasaba o camiño do que iba para o castro, pero para arriba no monte, había unha planta que era baixiña, unhas carrouchiñas moi baixas, e botaba unha floriña así sonrosada arriba, chamabanlle tomillo, e traía vivo un coller ali ao monte tamén. Sabe o que tiña? Que a agua hacía moitos lixos, porque era moi virdiña, non? Claro, máis terra. Iban por coller ali ao monte. E non sei se habrá alguma máis que me acorde. E a auga que se utilizaba era auga de unha fonte só ou era de varias fontes? Non, era unha fonte só, aquí era a fonte que había, que agora están 3 cañas botando, porque se puxeron as traídas despois, pero a que está para o lado dali é a de sempre, a antigo desierto. O que pasa é que era moi escasa, pero nese tempo botaba agua, máis nese tempo, cando eu un rapaz e moza aínda, hasta que se puxeron as traídas, porque esas outras dúas que botan para o lado ali son de traídas. A do medio é a mellor que se dá lá de Vido do Monte, que é da que se colle para beber, porque é máis, porque a outra, a do lado dali, era que, porque como non era moi abundante, no verano escaseaba agua, daba para o consumo, que non secaba, pero tampouco non era moi abundante para o consumo da casa. Entonces había que ir a Sabraña lá arriba, indo Carabeca, polo monte, cos caldeiros na cabeza. E botábase nunha bañera grande, e poñese aí no pé do río, e dáballe o orballo da noite, e despois lavase a cara con ela. E resentía moi ben esas dúas, a erva luisa e máis o ourejo, esas sí que din que son medicinales, que tamén había unha muller aquí na aldea que xa hai moitos anos que morreu,
xa morreron as fillas todas. Algún era nomás que 4 anos máis bella que a min e máis tamén xa morreu. E esa muller, hasta o té bravo, que non sei fixo cal é, pero esa muller collía o té bravo e chamaban para, bueno, secaba. Antes había moitas persoas que así tiñan coñecementos erros medicinales, sí. Bueno, pois eso, cousa como poida, se che sirve de algo, pois estamos ao lado para o que sea, non? Moi ben, Carmen, pois un millón de gracias. De nada, muller, de nada. De nada.